están a deixar todo o recheo aí, que se faga todo o recheo, que ese recheo está a cortar a rompiente, e máis, está todo cheo de abono, porque non ten rompiente o mar, que antes chegaba o mar aquí a debaixo da de Palmeiro, hoxe chamase Palmeiro, antes chamábase Failobos, que estaba a Pedralonca, e a Pedralonca íbamos, cando desvalaba moito mar, un pedazo tiña no alquilado a comandancia eses Failobos, que tiñan ali unha casa de baños, que viña moita xente de Ourense, de Lugo, aí parar, que tiña a Pedralonca a mitad alquilada e a mitad era do pueblo. E a mitad que tiña ela alquilada non podía ir ao pueblo, pero a outra mitad íbamos daquela, máis ben rapaces, que nos éramos rapaces, e íbamos aos caramuxos e máis aos mexelóns, a outra parte, porque tiña unha casa de baños que viña moita xente de por aí arriba, de Lugo e de Ourense, de por aí, mas viña Castelao coa súa familia, que tiña un fillo enfermo, e viño a curar aquí, que eran unhas aguas milagrosas. E fíjate agora donde quedaba o edificio de Failobos, e mira agora o que colleron ya ao mar, o que lle colleron toda a rompiente da ría, colleron toda a rompiente da ría, e as mariscadoras de hoxe non se dan conta diso.